amigo de Portugal que non podía estar aquí hoxe e enviou-nos ao correo electrónico un poema e dixenlle que iba a aproveitar para lerlo no círculo e así que era unha maneira de que estivera no círculo, ainda que non de forma física, pois de forma poética polo poema. E ben, chamase Antonio Acevedo e o poema é do libro As pequenas palabras provisorias. E a ver que tal, non o mesmo cando leu o poeta, a ver? Un home que se perdeu no mar das pequenas palabras provisorias procuraba o tempo ausente, camiñando, invisible, pelas ruas. As imaxes dos sonhos dos outros, deseñadas nas paredes coloridas e que escorrían por elas, como cabalos en furia, ignoraran os deus, o deus menor, reflectido nos ollos embaciados do gato que caminhava na sombra, o homem que se perdeu no mar das pequenas palavras provisorias, não sabia que o amor tem asas de cristal. Bom, é António Acevedo. Obrigada.